tal, como están? Benvidos, imos falar neste luns na nosa habitual tertulia de fútbol da terceira división. Recordarlles que o Santiago Futsal e o Obradoiro perderon os seus partidos nesta fin de semana, pero como digo, nos imos a esa terceira. Unha xornada na que todo quedou igual, o Compostela empatou contra o Celta, tamén empataron os seus encontros o Deportivo e máis o Pontevedra, así que as cousas, como dicíamos, quedan igual nesta xornada, neses postos de playoff. Imos falar desta xornada con Julio Prol, director deportivo da SD Compostela. Julio, que tal? Benvido. Hola, buenas noches, Silvia. Tamén temos a Gelucho, adestrador do Boiro. Gelucho, que tal? Benvido. Hola, boas noites. Boas noites. E tamén nos acompaña José Luis Iglesias, xornalista del Correo Gallego. Que tal? Boas noites. Moi boas. Pois imos con ese partido, como decíamos, xornada que non foi decisiva porque todo quedou igual con todos estes empates, os equipos seguen na mesma posición nesa zona de playoff, xa quitando o Racing de Ferrol, porque xa é campeón, así que xa o quitamos de toda esta loita. Este empate do Compostela contra o Celta, supoño que soubo un pouco a pouco, porque no minuto 17 o Celta quedaba sen un home, o Compostela xogou contra 10 e igual se esperaba un resultado un pouco máis positivo, non? Sí, é dicir, en un principio, bueno, era un partido complicado e difícil. Pasa que despois, cuando nosotros empezó el partido, e se dio esa circunstancia en ese minuto 17 aproximadamente del penalti, y la expulsión del jugador, pues bueno, nosotros en aquel momento pues la situación parecía que se ponía muy a favor nuestra y que parecía que podíamos conseguir un triunfo holgado, porque bueno, durante el partido pues teníamos, creo que el dominio del partido, es decir, sobre todo en lo que era la parte ofensiva, ¿no? Es decir, llegábamos con más facilidad, ellos controlaban bien atrás, es decir, pero vamos, tampoco inquietaban en demasiado nuestra portería, ¿no? Entonces, bueno, parecía que se estaba dando una circunstancia muy favorable para obtener ese resultado, pero bueno, al final un empate que, como decía, sabe a poco, pero que en este momento pues es una jornada más, ¿no? Es decir, que se ha producido y donde no hay variaciones allá arriba y en donde, bueno, pues nosotros mantenemos intactas esas opciones de mantenernos en ese puestos de playoff. Pois xornada que pasa e que se puntúa, polo menos un puntiño, pero, José Luis, era unha boa oportunidade, non?, para facer eses 3 puntos, tendo en conta que te distanciabas máis do Pontevedra e que o Deportivo tamén empataba o seu encontro. Sí, se daban esas circunstancias, bueno, pues que co empate do Deportivo na tarde do sábado, e, bueno, pues quedaba un pouco pendente o partido de Dorneda e Pontevedra, pero, bueno, se o Compostela, pois, houbera gañado onte pola tarde, pois, está claro que era unha... Hombre, o importante era non disminuir a ventaxa que había de 4 puntos con relación ao Pontevedra en este caso, non? Eso, pois, ao final se conseguiu, e o único que se podría adiantar era non ter que esperar ao mellor, pois, hasta a última xornada para definir matemáticamente quenes son os 4 que se van a clasificar, que eso, eu penso que en esta ocasión pois habrá que esperar hasta a última xornada para saber quenes son os 4. De todos modos, eu creo que Compostela agora pasou de alguna maneira por un símil ciclista, pois subeu Turmalé, pois coa visita a Pontevedra, co Celta, creo que 2 empates dentro do que cabe están ben, aínda que, bueno, pois como equipo se exixía un pouco máis, pero o que dicía, quedan 4 xornadas e 4 puntos de ventaxa, que eu creo que en 4 xornadas vai ser complicado que o Compostela pois perde esa ventaxa. Ese partido, como decíamos, contra o Celta, que no minuto 17 quedaba sen un home, marcaba ese gol Joselu, o único gol do Compostela de penalti. Puidose facer máis, aproveitar máis esa vantaxe? Vamos a ver, eu hoxe titulo unha crónica miña que Compostela empezou un pouco raro, despois coa expulsión e co penalti, bueno, pois transformado. Eu creo que o equipo se fiou un pouco, se fiouse o que nos ten acostumado esta tempada, non neste partido, sino en algún que outro partido, cando parece que teñen as cousas feitas, inconscientemente o equipo parece que baixa un pouco deixa de acelerar e
E claro, despois pues, chegaron, bueno, un pequeno traspés cando nada máis salir do descanso, como foi o gol, que, bueno, pues foi con un poquinho de fortuna, aínda que, bueno, pues o Celta, a verdade é que nós tuvemos as ocasións, sobre todo nos últimos 10 minutos, pero o Celta tuvo tres ocasións moi claras, sobre todo dúas de Santi Mina, que, bueno, Adrián onte estivo moi listo. Pero, repito, eu creo que o Compostela onte se fiou un pouquiño ao verse gañador e ao verse con un home máis. E resulta que ao final foi o Celta que xogou mellor con 10 que co propio Compostela, o sea que non se veu no centro do campo, que foi o que me sorprendeu un pouco, foi que a colocación de Pichi Lucas de alguma maneira superou os 5 centrocampistas teóricos que nos tiñamos no centro do campo, o sea que en inferioridade numérica dominaron moito mellor a situación onte, así o reconoceu incluso o entrenador ao final do partido. Freddy dicía na rolda de prensa posterior que malgastaran 60 minutos de partido. Gelucho, que pasa nesas situacións cando outro equipo está en inferioridade numérica e non se aproveita? Parece que a veces, cando estás con 10, aínda xogas mellor. Non sei por qué. Non é que xogas mellor, a ver, nese caso, tal como se desarrollou o partido, eu ir por detrás no marcador, pois normalmente no que estés con 10 intentas igualalo. Agora, o equipo que ten a ventaxa ten que saber administrala. A mellor, por o que estou escoitando, porque eu non vin o partido, hai dous análisis. O Compostela é un equipo que normalmente leva o peso do partido, que quere ter o balón e que é o que quere dominar sobre o contrario. O quedarse con 10 xogadores ao mellor ter dudas se queremos defender para que o equipo contrario, porque temos ventaxa e queremos atacar, se queremos defender, e ao mellor aí é onde o papel determinante do adestrador, dicir, pois o mellor replegarme ao seu equipo, deixarlle que domine o equipo contrario e salir ao contraataque, eu sería canto máis ventaxa tiña con un equipo contra o Celta B, eu creo que cando tiña todo a favor, e a mellor esa confusión de si ataco ou me repliego e as dudas que lle pudo generar o equipo, eso, pois esas ventaxas todas, polo que José Luis, as ganou o Celta B, e dai que pudo chegar o empate, non? Daslle alas, tes esas dudas, si quero ir polo 2-0 ou me quedo a empatar. Eu creo que pudo ser un poquinho esa lectura, e o que está claro é que cando pasa eso, pois tens que ter moi claro, se quero seguir na mesma línea, quero seguir atacando, quero ir a polo 2-0, ou por de outra forma, pois cedo terreno, cedo espacios e poño xogadores de correr para facerlle daño á contra, porque con un menos está claro que cando lle roubaron o balón ao Celta B, lle tiñan que haber feito seguramente moito máis daño do que a priori comentan a xente que ve o partido. Julio, ti crees que se confiou un pouco o equipo ou que o Celta se esforzou máis ao verse en inferioridade? Como... Hombre, sí, yo creo que ha influido efectivamente que en ese minuto hubiésemos metido el gol del penalti y que hubiésemos quedado uno más. Entonces yo creo que cierta confianza sí efectivamente quedó, y luego después nos falta, bueno, yo le veo que le falta profundidad en el equipo, ¿no? Es decir, jugábamos demasiado en la línea, es decir, el Celta no se le adelantó línea, nosotros no éramos capaces de generar a lo mejor ahí todos los desmarques necesarios para poder romper eso, y bueno, tuvimos dificultad en lo que decimos, ¿no? en la finalización, en la profundidad en ese ataque, ¿no? Entonces, bueno, se crearon justamente las ocasiones cuando más valiente fuimos, es decir, en ese momento, ¿no? que veíamos que el partido pues iba de tiempo y que queríamos ganar el partido, y entonces en ese momento que profundizamos más fue cuando se crearon las jugadas más, bueno, más peligrosas que podíamos nosotros en ese momento pues obtener ese resultado, ¿no? Pero sí que es verdad que quizás a lo mejor pues hay siempre esa sensación de, bueno, de que más tranquilidad, más relajación, porque en un principio era un partido difícil que lo veíamos y se nos puso pues fácil tan pronto, pues a lo mejor eso ha influido negativamente. Entonces yo creo que pasamos mucho tiempo en esa tranquilidad, y cuando reaccionamos al final, pues veíamos que podíamos llegar, que podíamos ocasionar el peligro, pero bueno, fue tarde ya y fallamos aquellas 2 o 3 ocasiones que también creo que eran muy claras, sobre todo una de Javé, que se quedó delante del portero en un rechace y bueno, y por querer ya meterla tan fácilmente, pues la echó fuera, no, pero vamos, yo creo que sí que ha influido eso, y bueno, y al final pues la lectura positiva es que es lo que decíamos en esta jornada, pues mantenemos las distancias, no hemos perdido, hemos pasado estos 2 partidos difíciles que teníamos también con rivales, digamos, directos, y yo creo que bueno, que tenemos que mantener la tranquilidad y el nivel competitivo para terminar este campeonato pues en las máximas
exigencias y que podamos optar a no pasar apuros en el último partido. Bueno, pois José Luis aposta porque todo vai ao último partido, non? Sí. Vai pasar apuros, crees, aínda o Compostela? É que é imprevisible. Eu levo dicindo toda a temporada e insisto, onte mesmo saímos outra vez, bueno, eu que a xente que falo a veces no descanso, pois aficionados, e a verdade é que ante a primeira parte é que en toda a primeira parte hubo dúas ocasións de gol, o sea, dous intentos de marcar gol en toda a primeira parte. Eles, o Celta unha e o Compostela dúas, e dúas ocasións daquela maneira, non? Entonces, claro, a xente lle entran dúdas pensando, porque xa estamos todo o mundo, me incluyo, incluso estamos pensando nun play-off, pero claro, as dúdas que che entran é se este equipo, ou a conclusión que eu, así, con un par de personas saquei onte, foi que dependemos demasiado de individualidades, e non xa non me refiro a Joselu, senón que me refiro de que Jimmy que estea ben, que sorprenda por banda, que se outro día ya ve está acertado e mete, onte, por exemplo, estuvo totalmente desacertado, e buscar, e dicir, oye, causas porque fallou aquel gol, bueno, pues eso non hai que buscalas porque ocurre, e aos mellores xogadores lle pasa eso, pero bueno, que dependemos demasiado en individualidades, e eu, por exemplo, a diferencia do Celta onte, eu vin un conxunto, vin un equipo que con un menos, o equipo segueu dando unha imaxe diferente a que a veces o Compostela dá. E claro, empezas a analizar xogador por xogador e dices, no, pero que estes xogadores son superiores aos do Celta e son tal, pero no cómputo xeral do partido, e claro, no playoff eso vai ser determinante, porque os rivais, xa comentamos máis de unha ocasión, é dicir, que os rivais saben perfectamente que o Compostela ten a Joselo, que ten a Mariño, e están máis que super estudiados, é dicir, e supoño que os rivais buscarán as tretas para anular a esos xogadores, e a partir de aí a ver quen é o salvador, e ao mellor, Gelucho tamén o ten dito máis dunha ocasión aquí, é dicir, que a veces hai que saber o que queremos, e onte volveu a demostrarse e acertou perfectamente na definición do partido de onte, é dicir, que onte non supemos saber que facíamos, seguimos ou non seguimos, ou fixemos nos últimos 10 minutos porque parecía que necesitábamos ganar por si las moscas, non? Entonces, bueno, foi cando se ve un pouco, incluso os cambios, onte foron bons para o Compostela, foron acertados porque se dou máis amplitude de campo, se abreu moito a bandas, e, bueno, solo faltou machacar, pero, bueno, sí, nos últimos, pero, claro, dice, se o reconoce o propio entrenador que desperdiciaron 60 minutos, que vamos a dicir os que non temos intereses tan directos? No, Gelucho, cando un adestrador di algo así, como que se desperdiciaron 60 minutos, é porque cabreado debe de estar, non? Ou algo debeu de ver. No, o que pasa é que moitas veces esa lectura que agora estamos facendo despois do partido, pois aquí como aficionados non vale para nada, é dicir, o entrenador donde debe ejecutar é cando está o partido, é como se está desarrollando o partido. Entonces, pois, é por o que comenta o José Luis, se pode dicir, non vin o partido. Está claro que con superioridade numérica en San Lázaro, o Compostela, por a idea que ten o seu entrenador de ter o balón e querer dominar o contrario, a información que me chega é totalmente contraria, é dicir, que quen dominou o partido, quen tuvo o balón foi o Celta B, quen quixo ir por o partido foi o Celta B. Entonces, se a mí me pasa que o rival que xoga contra min, neste caso o Celta B, que me pode ter o balón e que me fai xogar de outra maneira, está claro que o que acaba de dicir José Luis, que no momento que meteron xente rápida arriba, porque o Celta B, porque dixo Julio, xogou coa defensa adelantada, eu que un partido máis fácil non se che pode poñer, non? É dicir, defender ben, roubar balóns. En San Lázaro, pois hai moitos metros que defender a espalda de defensa. Eu creo que só con roubar e xogar balóns ás espaldas, xa digo como mínimo. Eu creo que tiñan moito ganado. Se ao millón non o fixeron ou se confundiron, ou... A ver, cambiar o estilo do que ti sales a priori ao campo é complicado. É dicir, ti sabes con xogadores... A ver, o Compostela, eu sei a idea moito de que ten Freddy, de ter o balón, de ter posesión do balón, e mediante a posesión do balón chegar á portería contraria. Está claro que moitas veces teñen a posesión do balón nos partidos que lle vin, e non son eficaces, porque, a ver, ter a posesión do balón, pero se non ter moita mobilidade arriba e moita profundidade, non das chegado á portería contraria. Que pasa? Que os outros rivales normalmente non son do mesmo nivel do Compostela, entonces cedenche terreno,
cedenche campo, eres tío que tens que cedenche o balón, eres tío que tens que levar a iniciativa. Neste caso, co resultado a favor, tendo que eles levar a iniciativa de empatar o partido, pois está claro que aí fallou pois moitas veces o mellor os xogadores que tens no campo, porque decides dunha maneira de que cada ganar o partido con un xogador nun momento determinado, tens que dicir, non, isto non é o que vale, e mellor esa reacción pois foi o que fala Fleri de que o perderon por non haber feito antes. Un exemplo de que, digo eu, que pode plasmar perfectamente o que onte se pudo ver en San Lázaro, e é que a raíz da expulsión do central do Celta, Pichi Lucas solventou a situación do máis simple que se pode dicir, e é, os dous laterais eran dos centrocampistas máis. O Compostela non supo aproveitar eso. E non supo aproveitar eso, unha, porque bueno, pues os interiores ontes non estiveron finos, estiveron moi metidos hacia dentro, e logo hubo outro detalle, por exemplo, que en eso sí que eu creo que aí llegaron un pouco a partida Pichi a Fred, e que foi que mantivo dous puntas, e eso creo que foi dos días que menos vimos subir a Borja e a Jimmy. E dous puntas tiñan o centro da defensa e os dous laterales sujetos no seu centro do campo, na súa defensa. E eles con un home que tiñan de pivote e logo os outros moi rápidos e subindo arriba, nos creaban máis problemas e tiñan moito máis control do que nos podíamos ter. E eu, en ese sentido, eu creo que aí foi onde, bueno, pues posiblemente Freddy se dou conta tarde, e a prova está que nos últimos 20 minutos, que foi cando xa dou entrada a Martín, e cando mismo sujetou máis a defensa deles con dous puntas, Joselo tamén volveu outra vez a deixalo caer hacia unha banda, e a punta de velocidade de Joselo se volveu a demostrar onte, non? É dicir, que o penalti ven por eso, é dicir, que un balón 30 metros fora da área, bueno, da portería, e llegan a 2 metros ou 1 metro e pico ao central por la punta de velocidade. Bueno, pues, e nos últimos 10 minutos as ocasións vieron todas por eso, porque, bueno, pues, se lle buscou a espalda, e sobre todo os laterais que tiñan que axudar ao centro de campo, e aí foi onde viñeron as ocasións do Compostela. Crees que estamos un pouco escasos ofensivamente, Julio? Temos falado aquí moito da Joselu dependencia, pero... No, a ver, yo encuentro que, por ejemplo, nosotros en los partidos, es decir, sobre todo en estos últimos partidos, la verdad es que, bueno, estamos teniendo ocasiones de gol, es decir, no solamente por José Lu, sino, por ejemplo, el otro día en Pontevedra, pues quedamos, pues Peláez quedó delante del portero, un remate de cabeza, quedó Manu Rodríguez, en fin, ayer también estuvo Javé, estuvo Marcos Suárez también, en fin. Yo creo que ocasiones, quizás a lo mejor hacemos 4 claras y a lo mejor necesitamos 8 ahora para meter. Antes, con menos ocasiones, pues metíamos, ¿no? Yo creo también que ayer, como todo, ¿no? Los momentos influyen en un partido, ¿no? Entonces, yo creo que nosotros nos equivocamos mucho en salir en el segundo tiempo, porque justo en el inicio de ese tiempo, de ese periodo, pues nos empaten, nos meten el gol, ¿no? Yo creo que si nosotros hubiésemos aguantado un poco más, yo creo que el Celta, pues lógicamente ese resultado pues lo hubiese obligado a hacer algo más, ¿no? Pero bueno, ellos con el 1-1, pues efectivamente uno menos, pues supieron defenderse bien, supieron meterse atrás, se encerraron bien, ¿no? Entonces yo creo que hay también lo que son los factores, ¿no? Es decir, así como nosotros nos influyó el penalti sabiendo que podíamos a lo mejor, pues bueno, a nosotros el gol aquel creo que nos metió en una situación difícil y luego después pues no supimos lo que decimos, darle profundidad un poco a nuestro ataque y fue todo pues más atropellado, fueron muchas fuera de juegos, también hubo muchas faltas, es decir, yo creo que en el segundo tiempo si tuviésemos que contar en general el tiempo de juego, yo creo que no llegamos ni a 8 minutos de juego real, ¿no? Porque hubo demasiadas paradas, muchas faltas, muchas lesiones... Julio, comentas que hubo moito fuera de xogo, que caíste moitas veces en fuera de xogo. Sí, nosotros caíamos en fuera de juego, es decir, teníamos fuera de juego, porque claro, jugábamos demasiado en el nivel... Porque o Celta defende ben. Claro, efectivamente. O problema non é, a ver, os equipos que xogan contra nós, por exemplo, caen moitas veces en fuera de xogo. Claro. Nós porque practicamos e xogamos eso, e ayer Osada, pois, sinceramente, veo un equipo que nos fixo daño porque sabía perfectamente como defendemos, pero non é porque ti cagues en fora de xogo, é porque o rival en inferioridade numérica sabe traballar eso.
Pero, volvo a repetir, si con todo ese riesgo que tuvo que correr, porque para empatar o partido tuvo que correr un riesgo, ter un xogador menos, en San Lázaro un xogador menos é unha barbaridade, cando un equipo como Compostela debe ter o balón, e despois de ter un xogador menos, defender moi avanzado, porque, por o que comentades, o Celta B defende moi avanzado. Se defende moi avanzado, ese fora de xogos, hai que vivir de unha maneira para que non pase. Pode ocurrir unha, dúas, tres veces, é normal que o xogador por inercia vendo tantos espacios sempre faga ese tipo de desmarques. Pero claro, iso é as virtudes e os defectos que pode ter un equipo nun momento determinado. É dicir, hai que aproveitalo dunha maneira determinante. Por exemplo, sei que José, por exemplo, un xogador que, ainda que recibe de espaldas, o seu desmarque preferido é un desmarque de rotura, sempre a espalda de defensa. Cando tes eses espacios, é como se tes picas, pero que é ao revés. Eses xogadores non son os que se teñen que desmarcar. E aí, o millor, é igual que cando o equipo leva a batuta, leva tal, si chega. O outro día vino contra o Pontevedra, chegou porque roubou o balón e chegou con algún centro de llave, pero non chegou dominando. A ver, como me podo explicar para que vexade máis claro? O Barcelona métete na área contraria, que é o que en principio quere facer o Compostela, ter o balón, estar na área contraria, e aí dominarte, e aí é cando os xogadores aparecen pois nas espaldas de defensa de tal, porque xogan con moita velocidade e tal. É un pouco, creo que o estilo do Compostela en realidad é ese, desde o meu punto de vista, non? De ter o balón e dominar ao contrario, porque é un equipo grande. E neste caso, que xogaron ao revés, tamén o tes que ter cando ti vas ganando, como iban onte, e o contrario estaba en inferioridade, tiña que xogar de outra maneira determinada, tamén hai que ter esa arma para xogar así. E acaba de apuntar José Luis unha cousa, meteron a Martín no campo, e acaba, o medio Martín tiña que entrar xa no minuto 45, porque é un xogador que sin fazer nada, solo con desmarcarse, que a velocidade que ten e xogando por fora, pode facer ese daño. Eu non sei, a ver, non sei o desarrollo do partido, pero neste caso quero dicir que seguramente o Celta B acertou máis por o que acaba de falar, de que arriesgou, e todo o que arriesgou foi, é dicir, xogou con 2 puntas, para que xogues con 2 puntas contra 4 defensas, onde tes a superioridade de xogadores? A ver, para que te presionen arriba, se tes unha boa circulación de balón, porque o que Compostela pode e debe ter unha boa circulación de balón, aparte tes un xogador máis, é que é moi difícil. É dicir, para min foi un partido moi extraño, é normal que Freddy este enfadado, porque tens que ter enfadado, porque é dicir, ter moitas ventaxas, son moitos minutos, 60 minutos de inferioridade numérica, e por encima, cando está por detrás do marcador, o outro equipo empata o partido. É que a lectura non... Hombre, a ver, el Celta jugó bien, a ver lo que decíamos en defensa, es decir, tanto la defensa como el medio del campo estaban pero, muy Julio, juntos, pero ¿no? estoy dicindo que ti ibas ganando, e o equipo contrario en inferioridade numérica, empate o partido. Outra cosa é que fora ganando o Celta, que isto era que ti empates o partido. Ese é o máis lógico e normal. O normal é que cando un equipo como o Celta queda como menos, sería que se replegara, esperaría que o Compostela seguiría atacando para facer o contraataque. E por o que vos me dades a entender foi ao revés. O Celta B foi por o partido, seguiu presionando arriba. El Celta, a ver, vamos a ver, quitando lo que fue el gol, que fue, ya te digo, fue el principio del segundo tiempo, que yo creo que, bueno, para mí falta la concentración necesaria en ese momento, porque sales de la caseta, te metes en el campo, y yo creo que ahí tienes que tener, pues bueno, tienes que salir un poco más concentrado, ¿no? Para que no se... Pero luego pues el Celta jugó detrás y salía a la contra, es decir, no es que ellos nos fueran al partido, lo que pasa es que nos robaban algunos balones, porque el campo también, al final del partido, había un bote malo, no botaba correctamente, era más difícil mantenerlo, bueno, nos robaban y nos salían, ¿no? Es decir, salían gente joven, gente que estaba, pero bueno, al final ellos también pasaban la factura porque, bueno, tenían calambres, se les daba, ¿me entiendes? Es decir, que han hecho un gran esfuerzo, es decir, yo no, aquí el mérito del Celta no le vamos a quitar para nada, porque yo creo que hicieron un buen partido, sobre todo uno menos, y supieron defender muy bien, porque para mí la virtud estuvo que tanto la defensa como el mediocampo jugaron muy juntos, había muy poquito espacio, y a nosotros nos costó. Entonces hicimos una línea arriba de delanteros, lo que decíamos, ¿no? Que quizás a lo mejor demasiado de jugar a la espalda, y ahí nos cogían fuera de juego y teníamos esas dificultades. Es decir, fue un poco lo dificultoso de generar ahí. Quizás a lo mejor nos faltó más la tranquilidad, más saber incorporarse en los laterales, en fin, aprovechar más las bandas. Algo falló, evidentemente, que nosotros, bueno, tenemos que aprender de estos partidos, que son realmente, pues, con los equipos que realmente, pues, a lo mejor, pues, te pueden crear más problemas y que tenemos que saber cómo jugarlos, ¿no? Entonces yo creo que sí, que efectivamente el mérito del Celta fue enorme. Y bueno, y nosotros pues quizá nos faltó lo que decíamos, esa profundidad que nos diera
es resolver el partido. Pero eso a mellor tamén veu dado por unha sencilla razón de que onte, por exemplo, non sei, as últimas convocatorias de Freddy son tanto sorpresivas. Os cambios son totalmente, por exemplo, Nogueira, onte aparece Nogueira que leva casi 3 meses sin estar no equipo. E Martín, que tamén estaba un pouco olvidado, non? Bueno, ao que veo, por exemplo, onte xogou Gonzalo solo de pivote e de todo no centro do campo. Entonces, claro, Gonzalo ten que ir a buscar abaixo os balóns a defensa, sacalo. Cando ti das posto pase para buscarlle a espalda á defensa, é que lle pos tan fácil ao contrario, que por eso viñeron a mitad dos fora de xogos viñeron por eso. A mí non me, si ti xogas, que pode xogar así, pois xoga moitas veces 4-1, 4-1, non? E xoga de pivote de Gonzalo. Quen xogou por diante de Gonzalo? A parte de Joselu, quen xogou aquí por dentro? Manu Rodríguez. Manu Rodríguez e quen máis? Nadie máis. A ver, pero a mí faltan os xogadores. Se ti xogas aquí solo cun pivote e xoga aquí Manu Rodríguez e aquí xoga Joselu, Diego Pelai estuvo moi estático. Jordan Hernández e Diego Pelai. Claro, ya ve. E logo que xogou con Gonzalo no medio. Mariño. Solo. E Manu Rodríguez, que era E teóricamente. quen xogou diante de Manu Rodríguez? Diego Pelai. E Manu Rodríguez. A ver, é imposible. No, pues a ver, eu estou poñendo Joselu. Estou dicindo que o problema do Compostela estuvo en eso. Claro. Non. A ver, estaba Gonzalo, estaba Llavé, estaba Pelai, Aí está. Ahora sí que me dice, ahora está que decir. Os dous xogadores que xogan por dentro, e que se diz que Manu Rodríguez era un segundo punta, a ver, a diferencia é que se vos poñedes, se nós poñemos aquí a Manu Rodríguez, vale, que para min ese xogador non o conozco demasiado, pero polo que vexo non ten unha velocidade a ver, a profundidade pode dar por medio de balóns ás espaldas da defensa, con moita mobilidade, non é un xogador que rompe ben a espalda da defensa, para min. No. É un xogador de chegada por detrás, para que chegue esta xente. Agora, cando nós temos esa superioridade, Gonzalo estaba aí, eu metería 2 xogadores por dentro de recibir para poder enfrentar, e con 2 por fora de velocidade. Sabes que digo? Porque senón Manuel Rodríguez seguramente non participou nada no xogo do Compostela, moi pouco. O Celta seguramente se quedou con 10, utilizou un rombo no centro do campo. O Compostela con 5 homes non foi capaz porque Diego Pelaiz se quedou moi estático arriba, que é o que ten que enlazar, supostamente é o que tiña que enlazar cos do centro do campo. Manuel Rodríguez se incorporou demasiado rápido á línea de ataque e moitas veces, claro, tiñamos 3-4 homes en línea de ataque, pero claro, non chegaban os balóns. E os balóns os tiña que poñer Gonzalo desde medio do campo en profundidade, que eso che dá toda a ventaxa á defensa contraria, porque en esos desplazamientos de tanta distancia cantas rapidamente e con dar 2 pasos para adiante automáticamente fora de xogo. E iso foi un pouco que pasou, entendes? Ayer, bueno, eu interpreto así, non sei se estou equivocado, pero bueno, onte Manu Rodríguez, que sí, que é un chaval que fai unha chegada despois da primeira línea de ataque, a verdad que se incorpora moi ben, e aparte que rouba unha cantidad de balóns que é impresionante, pero faltoulle aí esa peza con Gonzalo que manexase. Seguramente cando meteu a outro delantero. Meteu a Marcos Suárez despois. A Manu Rodríguez. No, Manu Rodríguez sacou a Llavé, onte sacou a Llavé, que, bueno, ayer estaba un pouco... Pero xa lo con ter 2 delanteros no campo xa cambiou máis o dominio a favor do Compostela. E con Martín en banda. É que non hai máis... É que Gelucho é de 2 dianteiros. No, pero no momento que ti pos 2 delanteros contra 2 centrales, os 2 laterales do equipo contrario non poden salir. E ti tes esa superioridade. Por iso ten que estar enfadado. É que ten que estar enfadado. Bueno, pois temos que ir rematando, así que deixamos xa esa análise profunda de como foi o partido. E xa unha última cuestión que se pregunta moita xente na grada, que o Compostela parece que lle custa, ainda que dicimos que é positivo o empate con Pontevedra, o empate co Celta B, parece que lle custa gañarlle os equipos fortes, non? Que iso é unha pequena espiniña que ten tamén a afección, de non levar unha vitoria contra un Deportivo, contra un Pontevedra, un Celta. Sí, es decir, nosotros contra los de arriba hemos tenido esta dificultad. Los resultados nos han sido positivos. Yo quitando el partido contra el Fabril que jugamos en Coruña, que para mí, pues la verdad que ese día fueron muy superiores a nosotros, porque bueno,
creo que nos superaron en todo. El resto no hubo nunca, es decir, una superioridad, es decir, ni de ellos ni nuestra, ¿vale? Es decir, contra el Racing de Ferrol nosotros allá perdimos el partido, bueno, un partido raro y extraño porque llegamos a empatar 2-2 y luego después, bueno, nos metieron un gol ahí faltando un poquito a tiempo. Aquí hemos tenido pues al Racing pues contra las cuerdas, digamos, y no materializamos, ellos nos llegaron una vez y nos metieron. Y luego después, pues, tanto con el Pontevedra, contra un poco bueno, aquí tuvimos también un empate, que también jugamos muy bien y tuvimos suerte, mala suerte en Pontevedra igual, es decir que contra los equipos fuertes que son, no hemos ni sido ni muy superiores, ni tampoco hemos sido muy inferiores, pero bueno, el fútbol yo creo que nos falta quizás a lo mejor a nosotros la materialización de las ocasiones que hemos tenido, porque creo que en todos los partidos que hemos jugado con estos equipos hemos tenido claras ocasiones, no las hemos materializado y al final pues nos pasa una factura grande contra estos equipos. Pero vamos, yo creo que el nivel de estos equipos también es un nivel alto, ¿no? Es decir, entonces también tenemos que tener la satisfacción de que, bueno, de que el fútbol jugando contra equipos grandes también tienes buenas respuestas, ¿no? José Luis, ti como viches eses partidos que non acabamos con vitoria contra os fortes? Vamos a ver, os resultados están aí. Está claro que o único partido que se ganou así con rivais directos dos de arriba foi o de contra o Celta B en Barreiro. E se gañou nos últimos minutos. Bueno, vamos a ver, a conclusión que saco eu contra o Racing de Ferrol, que son os que vin eu aquí na casa, contra Pontevedra, Compostela mereceu gañar, sobre todo eu creo que a primeira media hora contra o Racing de Ferrol foi o mellor que vimos en toda a temporada na casa, decir, e iso é o camín non sei, me dá ou me provoca moitas veces que, non sei, a xente pode entender que é crítica e non, é comentar que eu creo que esta plantilla, como vimos contra o Racing de Ferrol, como vimos os outros día, os 10 últimos minutos onte contra o Celta B, si a plantilla xogase, eu xa non digo os 90 minutos, pero si ti xogas un 70, un 80% do tempo de partido a esa intensidade, a ese ritmo e depois o que lle puxeron nos últimos 10 minutos diciste, bueno, é que eres superior a todos e todo o mundo dice, no, é que o Compostela ten unha gran plantilla, pero non o demostrou hasta ahora e, bueno, pues a mellor algún xogador ou técnicos ou incluso pues, dirixentes poderán entender, non, é que José Luis é moi crítico e moi tal, non, é que na grada, onte, eu estou na grada vendo os partidos e eu creo que onte, a non ser os que están no palco, que como está a cristalera non se oi, pero na grada onte se oíron silbidos, Onte se oíron silbidos, hubo momentos que a xente está mosqueada, o sea, en ese sentido. E dicir, oye, Línea Xeral está contenta da temporada que está levando, pero eu creo que esta xente ten que dar algo máis, e bueno, pues vamos a esperar a ver se o dan no play-off, entonces, estamos esperando todos po play-off, e ao mellor no play-off nos levamos un bofetón. Bueno, a ver, primeiro hai que entrar aínda, que ainda estamos aí, e nada, por último, Gelucho xa sabemos que é de 4-4-2. Gelucho cae en 2 dianteiros sempre. Estás moi equivocada. Eu xogo con todo o que teño. Todo o arsenal. No, depende como... A ver, está claro que os partidos contra os equipos de arriba pues, normalmente son moi igualados. En pequenos detalles e moitas veces se ganan ou se perden os partidos. Eu creo que nese aspecto o Compostela dou a talla. É dicir, si pudo perder ou si pudo ganar ou si pudo empatar, pero compiteu ben contra esos rivales. Que está claro que isto ten que ser unha lección de cando tes esa ventaxa, a sepas rentabilizar ben. É dicir, isto pasa nun play-off e quedaríamos a todos caras de tonto e que estuvemos con un xogador máis moito tempo, en vez de sacar ventaxa, perdemos a ventaxa que tiñamos. Solo esa é a lectura que debes sacar deste partido, non nada máis. Que non volva a pasar, que no play-off, que seguro que se vai a meter porque está con 4 puntos de ventaxa, pasou estes 2 partidos que é onde podía perder algún punto a priori. En Pontevedra creo que foi mellor que o Pontevedra, Monte pois non tuvo un bo día, sacar esa lectura e prepararse o equipo perfectamente porque no play-off poden pasar estas cousas. É dicir, son partidos de moita tensión, onde os xogadores xogan con moita máis intensidade, moita máis motivación, normalmente hai entradas máis fortes e todo eso fai que sean moi parexos e estes detalles ou poñerte por diante no marcador ou todo eso vai che dar unha ventaxa que é a que tens que ter preparada para poder aproveitar e poder sacar ventaxa, porque seguramente todos os partidos de play-off vai haber moitísima igualdade. Bueno, pois deixámolo aquí, en definitiva, temos o Celta con 70 puntos, Deportivo Compostela con 61 e o Pontevedra con 57, quedan 4 xornadas, a próxima parada é en Barbadás, despois quedan Bergantiños,
Ordes e as Pontes. Estaremos atentos a ver que pasa, a ver se chega a emoción, como dixo José Luis, ata o último partido, a ver se imos ali estar en tensión todos, a ver que pasa. Pois moitas grazas aos tres e vémonos na próxima. Graciñas. A vostedes vémolos mañá noutro programa de deportes, como sempre. Graciñas pola súa atención.